Marzo xa nada, abril tampouco, maio polo camiño que vai. Con isto do coronavirus estánse aprazando moitos eventos para cando voltemos á normalidade. Entón, día sí, día tamén, escoitas, pois como este festival ímolo facer despois do verán, este concerto vaise facer dentro de 3 meses, esta festa non se cancela, pero xa faremos pois cando se poida. Entón estamos deixando todo para a última parte do ano. As fallas de Valencia, para o último trimestre. A Feira de Abril, para o último trimestre. A Festa do Orgullo, para o último trimestre. As eleccións galegas, que son a festa da democracia, para o último trimestre. Que xa pode vir un verán tranquiliño, porque o outono ímolo pasar de bote en bote. Que eu casi propoño outra cousa. Cando pase isto do coronavirus, cando pase esta gran pandemia, volver a comezar o 2020. Si, repetir ano. Como a quen repite un curso no Insti. Pois nós repetimos ano e xa está. Asumimos que o 2020 non nos saiu ben e fuera. Borrón e conta nova. Así polo menos aproveitamos os calendarios, Que, oye, cousa bonita, Unha aperta para os diseñadores de calendarios. In my heart. Dios, que mirada, que expresividade, que